Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal, como estades? Un día máis en Non Vale Furar, Vieito Baliño. Sí, señor, Cabo, un día máis en Non vale furar e cun escenario novo, que hoxe cambiamos de aires. Onde estamos? Dí a xente onde nos atopamos hoxe. Un sitio que está bastante guapo, a verdade, Guapísimo. Un sitio que nos prestan os nosos patrocinadores do grupo Gin Sports. Estamos aquí nas súas instalacións espectaculares En Palas de Rei. en Palas de Rei. A verdade é que contentísimos con este set improvisado, E ainda por encima, hoxe traemos un convidado espectacular, Cabo, como sempre, pero... Eu non sei que decir, últimamente estamos cun nivel, Vieito, hoxe estamos cun home nacido en Vilalba, no ano 80, un home que pode dicir que xogou na canteira do Barça e do Real Madrid. Que E non hai moitos, Non hai moitos. Seguro que a moita xente se lle ven á cabeza unha persona, non? Sí, eu creo que sí. Un mundialista en categorías inferiores que a selección española. A súa carreira, ao mellor, non foi o que el querería, pero hoxe vai nos lo contar el, porque estamos con Miguel Mateos Rego. Que tal, Miguel? Hola, moi boas. Como estás? Ben, moi contento de estar aquí con vos. Como che vai a vida? Pois ben, levo unha vida tranquila, bueno, ahora apartado do mundo do fútbol e tal, e, bueno, con o meu traballo, e, bueno, de vez en cando xogando ao pádel tamén, ben, saindo de festa para non perder o ritmo e tal, e ben. Sí, señor. Pois Miguel Mateos Rego, que naceu en Vilalba no ano 1980, para quen non o coñeza, eu dicía ao principio que isto de xogar na canteira do María de Barça, que a moita xente o mellor se lle viña á cabeza Roberto Trasorras, que creo que coincidistes de feito dende nenos. Sí, no. Bueno, dende nenos coincidimos, el xogaba no Vilalbés, eu xogaba no Lugo, e xogábamos xuntos na selección de Lugo, que era a Copa Galicia, e, bueno, chegamos á final e gañámoslle a Vigo 4-1, a verdad. Bueno, e aparte somos amigos de sempre porque os meus avós vivían en Vilalba, e eu pasaba todo o verán ali no pobo e estábamos todo o día na calle xogando fútbol. Bo rapaz, Roberto. Moi ben, sí, a verdade que sempre me levei moi ben con ele e ca súa familia e bueno, a verdade que me alegro moito de que tivera a carreira que tuvo. Xoga ben ao pádel tamén, Vino xogar e flipas, Non o vin xogar, pero flipante. bueno, Sí. eu non xogo mal, o que pasa é que teño pouca mobilidade. Zurdo? Non, son diestro. Como Nadal, No, Nadal é o Nadal revés. ao revés. Messi creo que é diestro tamén cama. Creo. Casualidade? Non, casualidade. Bueno, Miguel, imos comezar polos inicios, queremos coñecer ese Miguel neno cando empezaches a xogar ao fútbol. Non sei se nos podes comentar un pouco como foi iso, non? Porque vimos por aí Lugo, ficha falsa, algo así. Sí, señor, sí, hostia, estades ben informado. Home. É que eu tiña 7 anos e para xogar nos benjamines, que era fútbol sala, había que ter 8. Entonces, como xogaba así ben e tal, bueno, a verdade que era moi pequeno, pero bueno, nesa época, no Lugo, había como moitos nenos e fixeron Lugo A, Lugo B. A mí meteronme no B, pero claro, eu non podía xogar porque había que ter 8 anos. Entonces a miña ficha non a mandaron á federación, non tiña o sello, pero claro, os árbitros non miraban nada, miraban a ficha, todos tiñan o seu sello menos a miña. Entonces, pois sí, un pouco falsa sí que era a ficha. Sí, bueno, eran as cousas que se facían antes, non? Que hoxe en día xa, pero antes era, eu creo que bastante habitual. A orde do día, sí. Sí, eu creo que sí. Bueno, xogas empezas no Lugo, estes primeiros anos, como recordas os inicios? Pois, unha maravilla, verdad? Porque a mí sempre, bueno, a mí gustaba moito o fútbol, pasaba o día xogando no fútbol, xogaba no colexio, xogaba na calle, iba a entrenar, era todo o día, entonces moi ben, pasábamoslo moi ben, aparte que, claro, ali en Lugo, pues, sempre, máis ou menos, sempre tiñamos os mellores equipos da cidade, entonces, máis ou menos, casi sempre ganabas a Liga e tal, ou estabas arriba, entonces, pues, unhos recordos maravillosos. Bueno, temos por aí apuntado un 15-0 da Milagrosa, Ah, sí, en Benxamín. Pero claro, porque eu era Benxamín e subironos a xogar cos alevines. Entón, ao meu mellor amigo e a min, que aparte non tiñamos botas de fútbol, tuvimos que ir a comprar as botas, porque avisáronos
como mellor un venres, ou compramos as nosas botas e tal, e todos contentos, e cando chegamos a xogar, bueno, fomos suplentes os dous, pero bueno, nos descansos sacáronos, e bueno, pasamos o partido sacando de medio, porque encima diluviaba, foi terrible, pero bueno, a min, o que sí que escoito ahora moitas veces que en categorías inferiores, cando lles meten goleadas, como se houbera un trauma, ou a mí non me pasou nada. Non morreu nada. No, aparte que recordo como algo bonito. Bonito, No, é que, bueno, é a vida. Sí. Eu, cando estaba de delegado no Lugo, tiñan como ordes, o sea, cando estaban os benxamistas, de cando iban con 7, 8, como que xogar para atrás, a mí eso poñíame enfermo, o sea, poñíame enfermo. A ver, hai xente que cho explica e dache unha... pero para min eso non é fútbol, o sea... É que é perder a finalidade un pouco do que é o fútbol, claro. E logo, o problema é que eso, co paso dos anos, trasladas. Para min, cando se xoga, é competir ao máximo. A mí non me vale, o sea, porque vayas gañando, dá a volta para tal, que teñen que tocar todo, nin que fora un adestramento. Eu enfadábame un pouco, pero bueno. Sí, o sea, ti disfrutaches de recibindo 15 goles. Sí, 15, 8, 10... Bueno, eso tamén o mellor foi porque recibiches poucas veces. Eso é verdade. Os que estaban máis acostumbrados... Eso é verdade, recibinos poucas veces, pero ás veces co recibinos orgullosos. Orgulloso. Joder, entón como vas crecendo nesa canteira do Lugo? Porque vas que a selección galega, entendo... Sí, desde... Xa en Alevines, creo que sí, éramos Alevines, fun a selección gallega a xogar un torneo en Irún, era en Leioa, al lado do País Vasco, que logo pasou a ser o do Brunete, sabes? Ese mismo torneo que o ano anterior, claro, era de seleccións. Entonces, o seguinte, trasladaron a Brunete de seleccións e logo xa pasaron de clubs. Sí, bueno, sempre me levaba a selección galega, e logo en Lugo, pois ben, sempre xogaba en dúas categorías, xogaba con da miña idade e logo sempre xogaba con unha categoría por encima. Eso tamén pasaba moito antes, que tamén se ten dito, que se queimou a moitos futbolistas, a moitos chavales por darlle demasiado caña. Lo que pasa é que non coincidían as tempadas, é como que empezaba unha e acababa outra. Vale. Pensei que decías que xogaba sábado, domingo... No, eu xogaba un partido, pero a lo mejor ali, sabes, é como que os alevíns empezábamos e logo os infantiles, entonces nunca coincidía a vez, pero... Claro. Claro, e temos aquí apuntado que nun destes campeonatos de España, xa con 14 anos, en Huelva, vaite ver un tipo que nos sona a todos, creo, Sí, bueno, daquelas Vicente del Bosque era o responsable das categorías inferiores do Real Madrid. E bueno, como nese campeonato de España, pues creo que se repartían cada un pa un lado, sabes? Serían 4 ou 5 e entonces coincidiu que nese en concreto en Huelva, bueno, era Isla Cristina, eso, Isla Cristina en Huelva, e, bueno, coincidiu que veu a ver os partidos contra Andalucía e La Rioja, sí. E, bueno, a verdade é que xoguei moi ben, entonces coincidiu todo ben. Que estaba? Esas cousas que ten o fútbol, Totalmente. Ten que sair o partido, ten que ir o tío a verte... Totalmente, o sea... É un pouco unha lotería. Parece unha... A mellor chegas e xogas mal, bueno, a vida ten esas cousas. Como eres como xogador, Miguel, xa daquelas? Porque todo Dios falaba da túa zona. Sí, pero eu fui un xogador que fun variando co paso dos anos a nivel como o meu físico foime como cambiando, porque daquelas eu era un xogador de banda, era non moi rápido, pero bastante potencia, bon encarador e tal. Co paso dos anos fun sendo outro xogador, pero daquelas era ese tipo de xogador, un 4-4-2, un xogador de banda izquierda. Con moita calidade, imagino. Sí, calidade, sí, desborde e tal, sí. Cando ainda se xogaba pola banda a perna natural. Sí, claro, daquelas non existía a perna cambiada, así que é verdade. E acordaste como foi isto o contacto con Del Bosque? Que falou contigo, falou con teus pais? No, o sea, en ese momento formos partidos en cero contacto, pero o que pasa que nos enteramos, estiveron pedindo os números de teléfono aos responsables da federación
pois de mí, o sea, meus, de Couñago tamén lo pediron. Xogaba Pablo Couñago contigo? Sí, claro, Moisés Pereiro, que daquela tamén marchou para Barcelona. Bueno, tamén xogaba Pablo Coira, pero Pablo Coira non sei se está, bueno, estaba no Arosa e creo que xa ficharon o Celta. Claro. Creo que xa, entonces, bueno, que máis ou menos nos enteramos, pero que en ese momento non hubo contacto ningún. Ajá. E despois como vai avanzando ese tema? A semana, o sea, chegar a casa, porque daquelas non tiñamos móviles, e xusto o lunes chamoume o Celta, o martes o Depor e o miércoles o Madrid. Ostras, como fixa? O sea, o Celta e o Depor que dixeches, dicheslle largas porque xa No, sabías largas, que... o sea, aos tres, de primeiras, pues, non sei, teño que pensar, sabes? A Vigo tiñamos pensado ir a cidade, pero, sabes, onde nos podíamos quedar e tal. Pero antes de facer eso, fomos a Madrid. Entonces, vimos tal, como que xa non nos deixaron ir sen firmar, sabes? No, sabes, dixemos que era como para pensalo, pero, bueno, ao final, pues, dije, va. Quen te recibiu ali en Madrid? Pois era Ramón Martínez, era o que me recibiu ali nas oficinas, estaba no Bernabéu, sí. Bueno, pero claro, impresiona, non? Sí, pero bueno, daquelas non era do Bernabéu, pero bueno, sí, claro, a ver. Joder, aparte mellor que o Anxo Carros. Aí andan. Pero sí, claro, eso impresiona, claro, chegas a Madrid, unha cidade tan grande, bueno, eu xa había estado, porque eu son tamén do Celta e teño ido ca peña celtista de Vilalba a ver algún partido ali ao Bernabéu. Bueno, a verdad que chegas ali, claro que impresiona todo. En Vilalba tiran máis polo Depor, teño a sensación. Non sei No. se tira máis polo Celta. Sí, a ver, a peña celtista de Vilalba ten moitos socios. Non digo que non haxa moita xente do Depor, nos últimos anos, claro, está Villares, está... pero bueno, eu penso que hai máis xente do Celta. Sí. Entón, e tamén eras do outro grande de España, non? Sí, pero del Barça. Do Barça, non? Sí. Do Celta, do Madrid, acabaches... Sí, bueno. Do Celta do Barça e acabaches no Madrid. Sí, bueno, tamén Roberto Trasorra xogou no Madrid, non? Sí. É moi do Barça. Sí. E tamén xogou no Celta, creo. Ten que ser complicado tamén chegar ali, é que é o que dis ti, que como lle dis que non tamén? É que é ridículo, o sea, é que non hai que poñer excusa ningunha. Porque eso, como ti chegas ali e fíxente, eso, sendo un rapaz, pero a teus pais o mellor ofreceronlle tamén. Non, o sea, a oferta era ir a vivir ali, bueno, tal, aunque a manutención e logo un sueldo pequeno, non sei se, non quero mentir, pero a mellor 30, 40 mil pesetas, eran pesetas. Canto dá iso en euros, que eu son bella, bueno, nova escola? Yo que sé. Canto é? 30.000 pesetas? 200 y pico euros. Ajá. Pero bueno, es el primer año, luego, no sé, yo llegué a cobrar en el Juvenil División de Honor, eran 80.000 o así, 500 y pico euros. Bueno. E, bueno, temos apuntado que ti pediche consello a Fernando Vázquez, que por aquel entón estaba no Lugo. É que claro, é que eu, o sea, era cadete de primeira, eu era cadete de primeiro, Fernando Vázquez era un entrenador do primeiro equipo. O sea, Iván Campos, e outro compañeiro noso que se chamaba Marcos, e eu, os 2 últimos meses entrenábamos co equipo de segunda B, con 14 anos, A verdade que, sabes, eso non fai ninguén, No. Eso tamén, entonces, a min, o sea, apreciábame moito e tal, sí, e pedimoslle esa opinión, porque, bueno, pues a ver que pensaba él. O que pasa que xusto él fichou polo Compostela. Que época es aquela. Entonces, dixo, pues, que vais facer? Ir para Madrid, o sea, foi o que dixo. Porque él, mentre estaba no Lugo, a súa intención era que quedara no Lugo. Sí, claro, correcto. Pero claro, a él xurdillo da Compostela, claro. Non te dixo, vete conmigo, Pau. Pois non, a moñor non lle pasou pola cabeza, pero que sí, dixo, claro, que vas... Se chega a quedar ali no Lugo, eu penso que me iba a quedar. Mira ti, a mellor cambiaba a túa carreira. Bueno, que eso como, non sei, os libros que colle... Elígele a propia aventura. Sí, tal, é o mesmo. E teus pais viron ben o de ir a Madrid? A ver, costoulles, é que é difícil. É complicado. É que é difícil, pasaron mal, igual que... A ver, eu reconozco. Pasei un mes e medio, 2, moi mal, o sea, pero acojonado,
que me volvía, o sea, porque que es un cambio terrible. Porque Claro, claro. andas Ali por estás ali, na residencia, claro, tal, estás, tal. sí, pero andas por Madrid, sabes, solo. Ibas a entrenar, o sea, collías o metro, cercanías, claro, eu para ir a entrenar levábame en coche. É un cambio radical. Claro. Cosa que no momento que te acostumas, é a gloria bendita, Sí. porque é como facer a mili, pero con 14 anos, pero no momento que espabilas dices, hostia, isto é unha maravilla. Estás en Madrid, faz o que queres, vas ao cine, vas ao teatro, Claro. vas logo xogando torneos, o sea, unha maravilla. Que recordas? Que foi o primeiro recordo que tes ao chegar ali a Madrid para xogar, para adestrar? Que Teño un recordo, aparte é un recordo bonito, pero a veces é triste, porque era no Brao, un calor terrible, eu estaba ali, sabes, vendo a tele, despois de adestrar, chegaba aí na pensión, e baixaron dous compañeiros que xogaban no División de Honor de Juveniles, e dice, vamos ao McDonald's, era. E yo, sabe, e les dixenlles, pode ir con vos? Sí, hombre, ven. Un dos que eran Pepe Mena e Javier Dorado, que morreu fai pouco Javier. de leucemia. Ostras. É un recordo que teño, sabes, dos primeiros que teño, é bonito, pero tamén é triste, porque, sabes, unha persona que era maravillosa que xa non está. Sí. Temos por aquí tamén que ali coincides, bueno, está Borja Fernández. Borja veu o segundo ano. Sí. O segundo ano estareu ali, sí. Que ten, un ano máis que ti? Ou... Menos. Menos. Un ano De menos. 81, sí, Ajá. sí, señor. Sí, pero había ali... Colegaza claro, de Casillas, de ¿no? Casillas, Sí, pero Casillas non estaba na pensión, que é de Móstoles, pero bueno, ali estaba Rivera, estaba o último ano de Álvaro Benito. Álvaro Benito tiña habitación, pero bueno, xa non é, porque xa estaba no medio no primeiro equipo, bueno. Claro. Bueno, un montón de xogadores que, bueno, se xogaron na primeira división. A de Benito ou a túa? Cal era a mellor zurda? A ver, eu penso que el era moitísimo mellor xogador que eu, pero a mellor zurda era a miña. Sí. Máis calidad. Mellor toque. Falaba Mellor maravillas, toque. No, Álvaro era Claro, buenísimo. sí. Álvaro era buenísimo. Súper rápido, así por banda. Sí, era terrible. Sí, aparte foi un pouco a lesión que o fastidiou, non? Que senón iba a reventou, ser un xogador. No, Álvaro sería un xogador de primeiro nivel, segurísimo. Voz cal mellor. Voz? Voz. Home, quen ten mellor voz? Yo non sé cantar. Bueno, sí. el máis. A mí deume vos Ven a momentos. Lugo, creo que en breve. Pis Nois? Na Sala Tebra, sí. Ostras. E crees que se acordará de ti? Eu penso que sí, porque teño un amigo que é primo del, que é Policía Nacional na Coruña. Entonces ven moito a Lugo porque entonces desto pola noite teño falado moito con ele, sí que Pola noite, mellor non se acorda. No, sí que se acorda. Falando do tema Casillas, creas unha gran relación con Iker porque empezas a xogar, bueno, contanos ti como Sí, eres. no, claro, Iker, cando eu chego, eu estaba no cadete A, el no B, porque tengo un ano menos, pero xogábamos xuntos na selección madrileña. Ajá. Entonces, pues sí, de andar, bueno, os adestramentos, por un lado, por outro, e logo o terceiro ano de estar no Madrid xa xogábamos xuntos no Juvenil División de Honor. Que isto ben de que foras ti a selección madrileña, isto é un pouco... Eso raro. pasa sempre. Sí. Quedamos campeóns de España. Pero eu xoguei o ano anterior ca galega e logo ca madrileña. E que, tes unha anécdota aí divertida con tema Nike, non? Tema Nike é terrible, porque claro, Iker, bueno, como é ben sabido, creo, por todo o mundo, non? É unha persona tacaña, pero a un nivel extremo. Tacaña a nivel extremo. Entón, no meu segundo ano no Madrid, claro, xa estábamos na selección española, Nike fixonos un contrato típico que che dan as botas, roupa e tal, Solo roupa e botas? Sí, sin cantos. Pero bueno, xa é unha maravilla. Hostia, Tú sabes que cando chegaban os paquetes, as caixas, eso parecía terrible. Entón, claro, daquela sacia deportiva eran campos de terra, o sea, unha merda, basicamente, pero entonces, claro, as botas, todos os guantes, entrenando, revéntalo, porque, E Iker, moitas veces chegaba cos guantes rotos, as botas rotas, eu, sabes, pero quedábamos moitísimo, que eu chegaba a Lugo aquí cos meus amigos e levaban todos Nike. Sí. Claro. E un día digo, pero que faz cas botas rotas, os guantes rotos? E dice, mate, yo estoy guardando así las cosas por si en el día que nos dejen de mandar, si ya tengo un armario lleno, digo...
Real Madrid, Bueno, que te ao final non creo que lle deixaran de mandar. No, cambiou de marca. Cambiou de marca. Sí. Cambiou para arriba, cambiou para arriba. Sí. Joder, temos por aquí apuntado que, claro, listo é, como xa decíamos, con moitísima xente, o Borja, con Pavón, Raúl Bravo, Mista, que temos tamén por aquí, Sí, que estuveron que- por ali na fábrica por aqueles anos. E, joder, ti aí, que aspiracións tiñas? Porque tiñas que... Samuel Eto'o tamén estaba. Sí, estaría claro. Samuel Eto'o. Antes de ir Con po- Eto'o? Moi ben. Pasabaslle bolas, ao espazo. É que mira, cando chegou, veu a probar en pleno invierno. Chegou sen Camerún, roupa. Por que Tivemos de- que de- deixar de Camerún? De Camerún Sí, directo, sí. o sea, sen roupa, o sea, en chanclas. Tivemos que darlle roupa, deixarlle roupa de todo. E bueno, era evidentemente cero castellano. Estuvo adestrando con nós os primeiros días e nada, todo é un crack. Un crack. Sí, Algunha xogando anécdota? fútbol xa se vía que... Anécdotas teño, pero as máis simpáticas non sei non creo que valan para contar. Sabe, a nos encantaría, non sei. Sempre foi un tío moi colgado e todo. No, sabes que o que bueno, era sorprendente de que gustaballe, o sea, tiñamos buffet ali e tal. E el collía o pan con mayonesa e pan. A comer pan con mayonesa. A melloría, Increíble, claro. e que faz? Encantaba. A melloría, claro, para estar tan todo sempre estivo moi No, pero daquela estaba así, Por eso Eso era puro hueso. Pero está fibradísimo. No, ahora sí, bueno, despois Bueno, ahora sí, non pero porque el chegou, fixaronlle ficha do Madrid Castilla, creo. Pero ao momento cederon o Leganés, que Sí, xogaba o con resto era Cataña, todo Cataña, a dianteira definitiva. Sí. Pero bueno, ten un crack. Un tío moi simpático. Única anécdota que se pode contar é a da mayonesa, non? Sí, las otras Bueno, a ver. Son máis complicadas. son joder, máis pues eso sí, complicadas sí, e mejor non. Vale. Algúnha outra anécdota, algunha con Iker? Era o teu compañeiro de habitación? No, Iker vivía cos seus pais en Móstoles. Cando ibas ca Eu selección, tiña un meu compañeiro, se chama Germán Gabriel, Germán Beltrán, digo yo, Germán Beltrán, eso es su nome. E nada, era o meu compañeiro de equipo e tal, pero anécdotas hai moitas, pero é que as máis simpáticas é mellor non contar. Total, ahora son millonarios, dalles igual. Xa, no, esa é peor todavía, que teñen a vos abogados. E Sí, aquí bueno. censura non temos. No, pero teño eu mesmo. Vale. Mira, tiñas, o sea, vivías porque se fala moito, por exemplo, nas canteiras, non estás falando de que había bastante borrollo e tal, que te levas ben ca xente, pero esa competitividade que había entre chavales de eu teño que xogar, que se non vou pa casa... Eso non eu descubrino ali, sabes? Porque eu, claro, aparte é distinto, porque cando xogas no Lugo, eu era como a estrella, entre comillas, sabes? Entonces era como, non había dúbidas en ese aspecto, pero claro, cando chegas ali, hai máis competencia, Tens que demostrar. hai máis... hai moitos temas que, claro, que os descubres de sopetón. Por exemplo, algunha que te No, chocara que moito? moita competitividade, logo moitas faladurías nos Algún que te familiares, fora- malos rollos, Xa. daste conta de que non é todo tan bonito, tan idílico. Porque houve algún xogador co que recordas que tuveras así problemas? No, ou a algo? verdade que eu sempre tuve un bon rollo, a verdade sempre fui unha persona que sempre tratou de estar sempre de bon humor, sempre facer grupo, sempre... Nunca tuve así problemas graves, a verdade. E o que decías, tiveches dúbidas ao principio de todo de regresar a Galicia, pero unha vez pasou o tempo, Si é como que pasou aí un mes ou dous e o meu cerebro fixo clic, entón xa estaba encantado. Estabas como Dios, eres Encantado. un madrileño máis, casi. Uno máis, si, a verdade que encántame Madrid, mira que eu son do Barça e tal. Bueno, pero como cidade... Tiñas pósters do Barça na habitación? Sí. Pero iso de- Fixome unha entrevista na Galega, o sea, cando quedamos campeóns de Europa sub-16, na habitación. Claro. Entonces, un cuadre tal, por detrás, Ronaldo Nazario, Co así Barça. grande, co Barça, un póster do Barça así, e outro de Mostoboy. No, de Mostoboy no. Bueno, un xogador do Celta, Sí. por trás. Pero, e non te votaban? Creo que non o viron. Ali a xente non sabía logo que era... Esperemos que non, sí, bueno, no, Non sabía pero que eras culé. non pasaba nada, había moita xente, Sí. o sea, moita do Barça. A ver, é que ao final ten que estar... É que claro, aceptado, joder. fichante, pero Claro. que cada un é do equipo que é. Claro. E aparte que andas fichando por toda Eu, España. cando, sabes, eu estando no campo,
dame igual do que equipo, sabes? O Defende. meu equipo é os que van do meu color. Claro. Claro. Temos despois que, claro, eses anos no Madrid, falo moi ben, vas cas seleccións en categorías inferiores, Sub-16, sí. e temos que xogas a Eurocopa Sub-16 do ano 1997 en Alemanha, e non só xogas, sino que gañades en penaltis, non? Contra Penalti, Austria. sí, contra Austria. Que bueno, que pudimos lle meter na final 2 ou 3. Porque estou mirando, hoxe xa xogarades en grupos e ganarades en Sí, grupos. sí, 3-0, ben, non? 3-0, pero é que non sei ni como chegaron á final, o sea, cando vimos que chegaban á final, digo, pero isto é imposible. Pois Casi perdemos. Claro. Porque, pero bueno, o sea, na final, non sei, 2 ou 3 pudimos meter e non entrou, e, bueno, e ao final tuvo que parar. Parou Casillas. Sí, un que tirou ao medio. Sí. Tirou ao medio, parou, non? Sí. Está atando de penaltis en YouTube. Sí, non? sí. Sí. 3 goles, marca. A mí xa me cambiaran, bueno, tiña calambres, tiña os xemelgos nas orellas, é verdad. xa non pude tirar. Si non marcarías, non? Pois non sei, a mellor, casi mellor que estaba no banquillo. Imagina. Non mete la pata. 3 goles ese campeonato. Sí, para... sí, no, aún metía bastantes goles, era, sabes, máis ou menos iba chegando bastante á área e, bueno. Metes un golazo Joder, contra, esto, contra aparte- Exipto, non? Ganamos. Eso foi contra no... Nova Zelanda en Eso Exipto. foi no Mundial. No Despois, Mundial. despois. Sí, co Mundial xogase tamén no mismo verán, non? Ou como é isto? Sí, claro. No verán do 97. El tema, o europeo xogouse en maio, ao mellor, e o mundial é en setembro. Claro, porque o europeo era sub-16 e o mundial sub-17. Sí, sí. E o europeo, bueno, que vimos por aí, que era, bueno, pouco o teu mellor momento no, como futbolista, é que, joder, realmente é hostia ganar o mundial. Nunca Ser un europeo, sí. No, eso, claro, é que eso é unha maravilla. En Alemania e tal. Todo ese, bueno. Quen estaba por aí de xogadores porque... Si, de outros equipos, o mellor é gosto de algún. É que non, sabe o problema? Que sempre o penso, que non eu non me fixaba en nada, é como se pasaras por ali, como se fora unha cousa normal. Pero agora penso e digo, menudo es un normal, o sea, te lo juro, que hai cousas que son tan importantes é que a veces non me acordo, o sea, Porque no momento non o valoraba. non valoras nada. Eres un rapazo, non valoras, o maior problema é non valorar absolutamente nada. Pensas que o que che está pasando é lógico que, vamos, como Isto non pode dicir calquera, non pode contar calquera. pero es que é triste. Eu arrepíntome un montón, de non estar centrado, de non disfrutar máis. como disfrutar, pues mira, xogamos a ver este, tal. Nada, pasabas por ali, jajaja, E eres nada. unha persoa que lle gusta o fútbol. Sí, me realmente. encanta o fútbol, pero é Xogar. como que estuvieras nunha nube, bueno, estás por aí. Pois ti daquela tiñas que estar pensando en ser profesional, Sí, non? claro, O sea, pero no, o problema es que que sí. que pensabas que eso era o sea, se que iba a ser así. pasar. Xa, Ese é o problema. claro. Que ti dábalo por feito, o sea, es home, blanco en Como non vou chegar, botella. Blanco en botella. Sí, sí. Claro. Pero non é así. Temos apuntado Non é aquí que así. deixaches unha imaxe curiosa na interpretación do himno, creo que foi na final, precisamente, contra Sí, Austria. contra Austria, sí. Dixeches unha palabra... Sí, porque por o meu compañero de habitación, Germán Beltrán, que, bueno, así de coña chamábamos de duendecillo, bueno, dixen, porque falei por teléfono con ele, entón pasou a cámara de duendecillo, pero logo non sei, a xente que... A peña diría, este está trallado. Sí, o canta o himno, toleou. Claro, que non ten letra, pero aquí está o Sí, tío sí. cantando. Pois sí, sí que me acordo. Non sei quen dixera que, non sei que había dito, bueno. É menos mal que non había redes sociales daquelas. Home, viralísimo. Si non viralísimo, sí, Serías un tío mediático, polémico. Sí, no, polémico seguro. Joder, e despois eso, de metedes a maior tunda que mete España nun Mundial Sub-17, non? 3-0 a Nova Zelanda. 13-0, sí, que eran malísimos, eran Mundial. terribles. Puf, Nova Zelanda... Eran terribles. Eran campesiños. Non sei que eran, pero eran terribles. Non te acordas de ningún deles, non? No, por... me acordo, mira, me acordo porque metín 2 goles porque están esas imaxes por aí e tal, pero que Sí, eran terribles. Que golazo marcaches, Sí, o primeiro estuvo ben, foi un bon gol. Chupaches bastante, pero saiu ben. Sí, además, un dos que estaba no banquillo... Santi Esteban. No, sí, Santi Esteban estaba no banquillo, porque o sea, Iñaki Sáez
estuvo nos 2 primeiros partidos e volveu para España. En ese terceiro estaba Santisteban, ao lado de Santisteban estaba un colega mío que bueno, estaba no banquillo, Iván López Aguado. Entonces, cando empecé a llevar o balón, pasa. Entonces, cando ve que marca, dice, ahora que lle digo. Claro. Joder, Xavi Hernández no banco, Sí, estaba. é que era un, claro, estaban Xavi, Casillas... Bueno, pero claro, estaba no banquillo porque, claro, ese era o terceiro partido xa estábamos clasificados. Se non xogaba normalmente. No, Xavi era titular. De todas formas, vimos por aí que posiblemente os xogadores máis importantes desa selección, así, bueno, máis importantes non sei, pero con máis recoñecemento, eran, é que tiñades, nese mundial, quedastes terceiros, pero acabastes co Balón de Ouro e co Bota de Ouro. Sí, sí. O Balón de Ouro era Sergio Santamaría do Barcelona, Sí, e señor. Bota de Ouro... David Fraile Huete. David Fraile Huete. Que non jugó... Que non tiene ni idea de quen era, pero un xogador do Madrid que se retirou con 20 anos, non? Sí. Que debía ser boísimo de chaval. No era moi bueno. Non sei, eu viro por aí, pero... Era bon chaval. Bueno, é algo. Era bon chaval. Santa María sí, non? Porque Santa María Sergio xogou no primeiro equipo do Barça, xogou por aí, bueno, tuvo unha carreira, bueno, non foi... Pero bueno, tuvo unha carreira profesional, o sea, que estuvo, non fixo mal de todo. E logo tamén tiñamos a Gurruchaga de central, que xogou na Real Sociedade moitos anos, e bueno, Xavi, non momento, Camacho, Gallardo tamén, Camacho, Gallardo. César Navas. César Navas. Mitigazo. Outro día estuvo... Ese moi bon tío. Sí, César Navas xogaba no Ah, bueno, Madrid. claro, O central, non? Sí, que bueno. En cadetes, e que nos en cadetes, a línea de, o sea, tiñamos, bueno, o lateral dereito era Cifuentes, que xogou no Recre moitos anos. Cifu. Sí, Cifu. Sí. E logo eran Pavón, César Navas e uno que se chamaba Alfonso. Bueno, o máis baixo era Alfonso, 1,90 m, o sea, e 1,90 m, o sea, en cadetes, o sea, eso, chegábamos aos campos e quedamos campeóns de España. Claro. E claro, temos aquí, joder, esta xente que despois fixo carreiras profesionais longuísimas, realmente naquele momento eran peores que ti, por exemplo. A ver, eu daquela tiña un nivel moi alto. Pues podría decir que sí, pero claro. pero o tema do fútbol son moitas cousas, claro. É que a mellor o ter calidade ser bon é o 20%. Xa. Que é máis importante? O máis importante é ter cabeza e saber o 100% o que tens que facer no día a día, o sea, e logo saber ter boa relación cos adestradores, con todo, cuidarse, alimentación, son 1000 cousas. Daquelas non estaba tan instaurado o tema da alimentación. Cero instaurado. Ti que comías? Terrible. Ibas ao burger sempre? Terrible, sí. Sí, vamos ao cine, tal, boom, Madonnas, plaf. Home, de manual. De manual, o sea, pero Pero ti tamén vías que che chegaba para xogar, sí, non? sí, que daquelas non engordabas. Claro, a xente tampouco estaba todo entendes, eso, el tema, pero eso non vale, o sea, daquelas, pero aún así, e aunque engordaras, é como que como non engordabas moito, Claro. Dices, bueno, pero que non, ni nos medían os pliegues da grasa, ni incidían en eso, ni traballo de gimnasio. Claro. Era outros tempos. Era outra cousa. E ti, mira, nese Mundial Sub-17 en Exipto, no primeiro partido eres titular, faz un bo partido, segundo ti. Sí, no, E despois... metín un gol. Claro, pero métente suplente Iñaki Sáez no segundo partido e enfadas. Porque sí, porque son retrasados, sabes? Pero como foi o tema? No, porque o tema é que na charla e tal, deu alineación, e xa me puxan a poñer caras ali, a facer ruidos. A selección española, tío, era mundial. O sea, entonces, claro, Facer ruidos? Sí, como así, sabes, o así... Un desastre, sí. Por lo menos... ¿Sabes lo que aprendí? ¿Ves? En eso sí que aprendí. Actuar, o sea, aunque estés totalmente de saco, sabes, tienes que ponerte así, sabes, e comerte o orgullo, aunque esté dicindo unha gilipollez ao entrenador ou o que sexa. Sí. Boa cara, tal, porque non gañas nada. Non son normal como fixen eu. E que se enfadouse? Casi me mandan para España. Pero nese día, Sí. Nese momento. Ao día seguinte, se non é por o seleccionador e por David Sousa, que tamén xogaba comigo no Madrid, que era o segundo capitán e tal, mándame para España. Claro. Bueno, aí xa a partir de aí aí xa non volvían a selección. E ti xa sabías que non te iban a chamar. 100%.
E cando fichou polo Barcelona, Iñaki Saez chamou a Serra Ferrer a falar mal de min. Sí? Serra Ferrer no Barça. Serra Ferrer era o director deportivo Sí, das no categorías inferiores. E chamou... Ten cuidado con ese de No, Villalba. Iñaki Saez, o sea, como persona... Chungo. Cero negativo. A partir de fútbol, cero negativo. O sea, E gañou o terrible, Mundial, terrible. gañou o Mundial Sub-20. Terrible, Eso- sí, pero nada. O eso sea, falábase mira, después de estar en te digo selección. así, con el 1, tal, 2, 3, ta. Venga, chavales, ánimo, cada uno sabe lo que tiene que hacer. Ala. Como Ancelotti, Hasta luego, Mari Carmen. Como Ancelotti. Adestrador. Sí que se criticou moito despois de cando pasou Logo unha se pola veuse absoluta. Criticouse. na absoluta, co equipazo que tiña España na Eurocopa de Portugal. Sí. Pero aparte que ríense dele, o sea, contaron a min, o sea, ríen, o sea, Non che os deu- xogadores ríense del. Non che deu pena non estar nese Mundial Sub-20 que gañan en Nigeria? É que a lo mellor, non sei, a mí a lo mellor non me daba, pues, es que non sei se podría estar, que non sei. Xa, a ver, era un pouco evolución natural, Sí, pero pero, seguro que habría moitos que non gustaban. dos Claro, que sí, pasaste. dos que estuvimos no Sub-17, solo estaban Xavi, Casillas, e diría que ningún máis, Pouco máis, sí. Porque claro, Viña Xavi e xeración- Casillas tamén eran os máis xovens o sea, eran Dese equipo, claro. Ese equipo era máis ben do 78 e 79. Couñago, Couñago que é do 79, Lombardero. e logo tamén estaba Pablo Orbaiz, Lombarderos do 78. Máis ou menos eran casi todos Maiores. Sí, maiores que Xavi. Casillas e Xavi eran os máis xovens. E ti que recibiches ofertas despois deses anos así do estranxeiro? Ou no Madrid era só Madrid? No, do estranxeiro, la verdad que non, nunca recibín. Foi unha pena porque a Nano Macedo foille moi ben. Porque fora Nano? Nano, o sea, cando estaba eu no Barça, Nano Macedo estaba comigo no xuvenil división Sí, de honor. mítico, E daquelas, o Arsenal quiso fichar, que estaba de oxeador Francis, que bueno, o vivía en Monfort. Sí. Entonces, Francis Cagijao. Ese. Cajiao. Eso. E ofreceronlle un contratazo terrible no Arsenal e quedouse, pero o Barcelona mellorou o contrato, pero unha burrada de millóns que, vamos. É que queremos pasar eso, justamente, a fichaxe polo Barcelona, no que ti calificaches quizáis como o maior error deportivo que cometiches, non? Na túa vida. Sí, no. Tiñas 17 anos. Sí, 17, sí. Como se dá? Pois a través de un amigo do meu pai, que medio coñecía a alguén das categorías inferiores do Barça e tal, e bueno, como que preguntoulle se podrían estar interesados en ficharme e tal, e bueno, dende o principio, sabes, vérono con vos ollos, eu como, sabes, eu Eras do Barça. Eu era do Barça, e tiña esa cousa, unha gilipollas. Pero que pensabas daquela? O sea, marchaches porque querías xogar no Barça, que era o teu equipo? Sí, no, aparte as condicións eran mellores, claro. Eu xa, a condicións era estar en un piso ali en Barcelona, un bo contrato económico, todo era mellor, as condicións eran mellores. Claro. E fas unha trampiña, non? Vin que pasas polo Santa Vallés. Esa trampa é terrible. Que auténtica animalada. Acabaron sabes? Eso prohibiron, Eso antes non se podía, tiñan como No, un acordo. eu o que fixen é que me fun do Madrid pa Galicia por motivos laborais. Contratoume un amigo do meu pai nunha inmobiliaria. Que trampa. Para facer a trampa, Para porque non se facer a podía trampa. ir do Madrid Estiven ao dous meses dado de alta na Seguridade Social nunha inmobiliaria. Fuches algún día por aí a traballar? No, non fu. Entonces, cando sabes, cando xa estaba eso, cambio de por motivos laborales. Entonces, fixen ficha no Santa Vallés, e do Santa Vallés deu unha baixa para ir ao Barcelona. Pero Madrid eso ao Santa Vallés, acabaron no prohibindo. Claro, ao pouco tempo. E chamaronlle a lei Miguel Mateos? Non sei como lle chamaron, pero que o prohibiron sí que é certo. Elevabas, porque ti cantos anos votaches no Madrid logo? 3 anos. Tres temporadas, Despois de 3 temporadas marchas para Barça, e non sei se é, que o vimos por aí nunha entrevista, no teu primeiro ano, que Van Gaal que te inclúe na lista da No Champions. segundo. No teu segundo ano. No segundo O sea, é ano. unha burrada tamén. Sí, o que pasa é que escribimos na Champions, pero o tema non é porque fora a xogar, o tema é que ao levar de ano e uns meses, no hipotético caso de que quixeran contar comigo, se non me inscribían, non podía xogar. Ao levar, se levas 4 ou 5 anos nas categorías inferiores, ou creo que era un mínimo de 2 e pico, xa podías, daba igual.
Pero no meu caso, e no do meu compañero de piso, que era Rubio, que foron os que escribiron, o sea, el levaba o 37 ou o 38. Pois, se non nos inscribían, non podíamos xogar. Ao final non xogamos. Adestramos algún día co primeiro equipo tal, pero non. En aquel Barça, sei que míticos había por ali. Figo, Rivaldo, Os brasileiros que... Guardiola. Algúna anécdota cos brasileiros? No, anécdotas no, cos brasileños no. Como eran? É que logo, ese primeiro ano, solo, non sei se estaba Rivaldo, logo chegou Rochenbach, Giovanni, bueno, o Barcelona empeorou, sabes, drásticamente, desde que se foi Figo, porque claro... O Barça dos holandeses, claro, foi o último ano, o primeiro ano meu ali, o primeiro, é que non me acordo, non sei se foi o último ano de Figo, entonces claro, logo o Barcelona empezou a fichar Gaspar a... Foi un pouco como que, vale, ti Barça, quitasme a Miguel Mateos, eu quito a Figo. Sí, casi. Un pouco, ¿no? Un cambio. Grandes compañeiros ali, porque estaba Xavi, Valdés, Trasorra, Arteta, Pepe Reina, Pepe, sí, Nano. Quen era, con quen te levabas ben? Yo cos que mellor me levaban, bueno, con Roberto, evidentemente, logo con Mikel Arteta e Pepe Reina levaba moi ben. Lo que pasa que eles vivían na Masía, porque eles teñen 2 anos menos que a min. Vale. Eu vivía nun piso, pero bueno, eu tiña coche, levabas ao cine, levabas por aí, sabes, sempre nos levamos moi ben. Eres como o irmão maior deles, ou? Sí, máis ou menos, sí, a verdade que claro, que a Masía ten moita fama de que pero a Masía é unha merda. A Masía é unha merda porque eles vivían, o sea, é unha casa, unha Masía é unha casa antigua catalana. Habitacións de 8, de 10, en literas. Imagínate, eso... Querían ir dormir para por teu descansar. piso. No, a dormir non podían vir, pero me refiro que non podía estar descansando, tranquilo, rodeado de, sabes, vivían ali 30 e pico personas, eso é un... Xa. Entonces, claro, ali cerca do Nou Camp tampouco había cines ou un centro comercial, entonces, pues eu fines de semana, pues andábamos por aí. Algúnha que liaches? No, liamos bastantes, pero... A ver, algunha noite salimos de festa, escapáronse eles, que eu non me escapei. Pero cal era o máis kinky deste? No, o mellor Pepe Reina. Pepe Reina a nivel Dios. Porque a veces, bueno, ao lado da Masía había unha discoteca donde está o Hotel Juan Carlos I. Sin idea. Bueno, sí. Había na parte baixa de sesión de tarde, tal. Entonces, a mellor salíamos de adestrar, os venres, sesión de tarde. O sea, pero Cuba Libres, tío, sabes, de tubo, hasta lo metió la boca, bum, para abajo. Pero seguido, pero nivel... Enseñache ti os chistes a Pepe Reina? No, eu non enseñei nada, eso xa era... De serie? Estaba todo o día dicindo chorradas. Ten pinta, verdad? Pero un crack. Arteta, en cambio, ten pinta de máis seriote. Que va, olvídate, nada, de serio non tiene nada, non ten nada. Sí que ten pinta. Nada, moi coñero, aparte de unha mala hostia. Sí, Arteta. Pero moi bien. Eu levaba moi ben. Con Nano moi ben tamén. Sí, claro, es que era Nano de Coruña. Claro, era con Roberto, e logo os meus compañeros de piso, que bueno, que xa xogaban no Barça B. Quen eran? Rubio e logo un argentino. Non será Leo Messi, es de posterior, pero molado, Xa non me acordo nin como se chamaba. É moi bueno debía ser o tipo. Non Messi non era. Debe ter Alzheimer. É que diferencia, hai moita diferencia entre ser canteirán do Madrid e canteirán do Barça. Sí que cando descubres esa diferencia? Cando xogas un torneo por aí, porque moitas veces na pretemporada vas xogar pues, o estranxeiro e tal, ou mismo por España. Home, doeme dicilo, pero... máis era o Madrid. Máis club é o Madrid. O sea, como máis repercusión, máis... como máis... O sea, máis medios, a xente seguíndote máis... Correcto. Home, tiñan Real Madrid Televisión. Bueno, daquelas... bueno, sí, Barcelona tamén, Sí, Barça tamén, Barça TV. Sí, había, sí, estaban as dúas, sí. Joder, e temos por aquí que se comentaba moito, bueno, xa falamos un pouco, o teu gusto pola festa. Sí, sí. Ata que punto é certo, Miguel? A ver, eu sempre gustame exagerar un pouco e tal, pero que sí, que debería descansar máis, que é raro un domingo, por exemplo, non digo antes de xogar, pero os domingos ou sábados despois de xogar,
eu salía sempre, a mellor un día pola semana tamén, Claro. entonces eso non axuda. Cando estás en ese nivel, porque aí xa estás aí cerca do objetivo. Entonces eu penso que neses momentos tens que estar ao 100%. Non digo que, bueno, unha vez cada 2, 3 meses que vayas tomar, bueno, perfecto, pero Era exagerado. como norma cada semana, non. E da resaca fuches algunha vez a xogar? A xogar non. Xogar non. Bueno, a xogar cando estaba, bueno, cando xogaba. Bueno, despois digo no Madrid e no Barça. No, Madrid no Barça no. Ni Madrid e Barça non. salir o día antes, ni nada, o sea, non. Claro. Para que a mí gustame exagerar un pouco. Pero bueno, cando estaba aquí no Lemos, bueno, eso... Bueno, viñetes para eso tamén sin un pouco, dormir, supoño. cousas así, Seguro. eso era terrible. Falaremos agora disso. Eso era terrible. Temos, entón, xusto con esta etapa temos unha pregunta de Darío BN, que é o noso grandísimo editor e compañeiro, que di, se tivera que cambiar unha decisión futbolística, cal sería? Porque eu intuo que a mellor pode ser esta de fichar polo Barça. Esas 100%, sin dudarlo. O sea. Pero por que dis que te matou tanto ir para o Barça? Porque é moi sinxelo. Eu levaba 3 anos no Madrid, claro, facendo moi ben, sabes? Todos os adestradores, todos os responsables das canteiras, conocéndome personalmente, as miñas virtudes, os meus defectos, todo. Entonces chegas a Barcelona de cero. Claro. Entonces coincide, o primeiro ano, ben, o segundo xa, a principios lesionome, estou 3 meses lesionado co tobillo, e logo cando empezo outra vez como a xogar ben e tal, o entrenador do Barça B, pois, cero oportunidades. Gonzalvo, non? Sí, Gonzalo. Que te- non sei que Sí, Nada. con 19 anos que tes, na tempada 99-2000, xogas pouquísimo no Barça B. 4 partidos. 4 ¿no? partidos. Isto que era segunda ou segunda vez? Segunda vez. Non estabas lesionado? No, empecé, o sea, os 3 primeiros meses estuve lesionado, pero logo non xogaba co B, xogaba co C. Estaba Antonio Hidalgo. Auténtico equipazo, temos aquí. Sí. Reina, Arteta, Gabri, Jorquera, Mota. Puyol, Mota, Todo mundo fala Antonio Hidalgo, Acordaste- Joffre, Babangida, Trasorras e Sergio García. Acordaste cando veu Álvaro Varela e falou que Thiago Mota foi o que máis lle sorprendeu nun partido contra o Conte? Eso era terrible, os codazos que metía adestrando. Sí, non? Adestrando. Adestrando. No, pero Thiago, bueno, pasa que Thiago, claro, é un tipo con unha planta impresionante. Sí, un bicho, claro. E claro, aí no medio centro, bueno, é un pedazo de xogador, a verdad. Pero bueno, o sea, vendo bon equipo, eu estaba nun nivel suficiente como para ter algunha oportunidade, pero cero oportunidades, cero. Por que crees que foi isto? Iñaki Sáez, No, outra. Meteu aí Chamando man. aí. Non sei, non lle entraría polo ollo. Claro, eso, Xa, no que fútbol eso- eso... Non falabas con él, ou- No, sí, pero que non lle, o sea, además estaba de segundo Quique Costas. Es que eu, de verdad, botei unha época que estaba nun nivel, pero decíamos, hostia, estás de puta madre tal, a ver si puede tal, e nada. E unha cesión? Nese momento, que sei, estabades en segunda B, non? Pois Sí, pero segunda, eu que sei, estás ali tampouco, Xa. non pensas... E ti chegaste a arrepentir esta segunda tempada de ir para o Barça ou... Bueno, mellor non sei. No, si eu estaba contento. momento ben, non? Si estaba contento, claro, neses meses había, non sei. O sea, Daquela xa tiña ilusión, digo, hostia, pero eu Sí, penso xa. que... Porque eu veía os Porque meus ben, compañeros, eran moi bons, pero eu non era peor que eles, pero ni moito menos. Xa. Despois sí que chega esa cesión. Esa volta a casa a principio do fin, podes decir, non? Totalmente. Ano Ano 2000, Julio Díaz. cesión ao Lugo de Julio Díaz. Non che deu bola Julio Díaz. Cero bola. Bueno, tamén cheguei lesionado con mesma lesión do ano anterior, porque eu teño no tobillo dereito teño o cartílago fastidiado. Entonces é unha lesión que aparte que non ten operación, é unha cousa crónica que teño. Entonces cando cheguei, o sea, non aguantaba co dor. Eu botei un mes e pico, 2, sin poder adestrar. E logo, cando empecé a adestrar, bueno, o sea, Julio Díaz e máis eu somos... Se ve un fútbol para un lado, eu para o outro. Sí, é que... Entón, logo, o que falábamos antes, non paraba de chover, o sea, os campos embarrados. O sea, era a antítesis do que podía facer eu no campo, era todo o que pasaba no campo. Entonces, Joder, que a priori debería ser unha boa decisión. no, Dicir, foi va, moi mala, foi culpa miña. A ver, Foi culpa miña, porque cando sabendo que está de Julio Díaz de entrenador, Xa. eu non podo ver o Lugo. Na vida. Sí, porque eso era 4-4-2, balón No, arriba correr e defender, no. E rosca nada. No, rosca no. O sea, é que... Como é?
o sea, nun adestramento, desto que das un bo pase, pero ao pé, o sea, o compañero non se move. Entonces o compañero para mal o balón, entonces a culpa é miña porque lle metí moita rosca ao balón. Non sería Gelucho ese compañero. No, Gelucho paraba ben. Sí, non, era Gelucho bo, paraba ben. bo xogador, Entonces, Gelucho. claro, cando un adestrador, o sea, para mí eso foi o colmo, o sea, cando tú das un bo pase, e resulta que leva moita rosca ao pase, o sea, explotou a cabeza. Algúnha vez discutiches moito? Moitísimo, moitísimo. Aparte de un tío que tomou calaba. No, eso é un faltón, unha persona, además, faltón cos débiles, a mí non me faltaba, pero había chavales máis xoves que a min, ou chavales así que non xogaban moito, un auténtico faltón nos adestramentos, terrible. E bueno, Pero bueno, eu que sei, ao final era un pouco, eu supoño que o farías por no tema de volver a casa, porque a ver claro, se no, volvías aparte que como non me dieran bola no tal, e bueno, pues o que pensei, bueno, pues si xogo tal, ven a cousa, pero claro, foi todo foi fatal, foi, non? Porque foi terrible. Mala sorte, sí. xogaches moi pouquinho. Non sei casi nada. E o Barça que idea tiña sobre ti? Respecto Ningún, a cero, o sea... O sea, daba igual si volvías, si te querías... Sí, tiña un año máis de contrato, pero... Pero non contaban... Nada, cando cheguei de volta, nada, estive hasta diciembre sin xogar. E acabas contrato, ou que foi? No, rescindín e fume para Albacete. Co filial do Albacete, ali que pasa? Porque non temos moita información. No, ali ben, moi ben. Ali moi ben. Porque o Albacete ficha te para o seu filial, non? Sí, pero o filial íbamos arriba e xogamos o playoffs de ascenso a segunda B. A verdade é que moi ben, ali... Aquí tiñas 20 anos, 21, te dices. Sí. Joder, Albacete, que tal? Era boa cidade para sair de festa? Porque ten mala pinta. Maravilloso, nada, olvídate, eso é a mellor cidade, das mellores de España, de festa. Dixo David Añón, este. Terrible. Eu pasei moi ben. E entón ali eso, xogas... Así, ben, moi ben. Aparte, moi bon rollo, fixen moi bons amigos, para que non ascendimos, quedamos segundo na fase de ascenso. E xogar co primeiro equipo? No, nin xogar, no, estaba Paco Herrera dentro da adestrador. No primeiro equipo? Sí. Estaba en primeira? En segunda. Segunda. Estaría abrir xave Dios. E despois que? Fichas polo Compostela. Compostela, tamén outra boa cidade de festa. Sí, esa coñecémola máis. Pero que, deixalo polos impagos, como foi esa experiencia? Home, o sea, eu xoguei 2 anos no Compos B. Sí. Vale. Compos B? No Compos B. O campo estaba en segunda. O primeiro ano estaba en segunda, logo baixou por temas económicos. Claro. Pero ese ano estuve a punto de debutar co de segunda. En segunda, claro. Ten sentido, joder. Estaba con Luis Ángel Duque de entrenador de adestrador. Sí. Ben, xogar ben, pero cobrar nada. Cobramos, eu en 2 anos cobrei 4 meses. Temos unha pregunta de Brux de Seiro que di: tan mal te trataron no Compos? A mí trataronme ben, pero si tratar mal e non cobrar, trataronme mal. Non cobraches nada de nada. 4 meses, en 2 anos. É que eso que foi xa cando estaba o Compos en caída libre, non? Claro, foi o ano, o sea, foi o ano que estaban, o primeiro ano que xoguei no Compos B, o Compos estaba en segunda A. Pero mantívose, pero descenderon por tema económico. Sí, e logo o ano seguinte estaba en segunda B. Foise Caneda, que o ano anterior estaba Caneda. Pero nada, igual. E ti aquí neste momento, que idea tiñas? Porque claro, ahora aí xa non tiña idea ninguna. Aquí xa nada, non? Xa agora tiña... Por que en que momento diste isto do fútbol non vou ser profesional ou non vai? Eu, desde que me fundo, sabes, cando acabou do Lugo xa non... É como que me din por ben, sabes? Despois de Julio... Sí. Poderías dicir que Julio Díaz que te jodeu a carreira. Non, me la jodíma eu. Xa. A ver, que teño a peor opinión del, pero a culpa é miña, non é del. E neste momento que dixes o Compos é cando decides empezar a traballar, non? Un pouco máis adiante. Pode ser. No, estaba no Lemos. Cando empecé a traballar estaba no Lemos. Amigo. Entón ese ano vas ao Vilalbés despois? Sí, do Compostela estuve no Racing Vilalbés en preferencia, que tamén é terrible, a ver, a verdade que non sei, é unha cosa surrealista, porque eu no Compos B en terceira metín o último ano 15 goles e un montón de asistencias e non tive ni unha oferta, de un equipo ni unha oferta. É que eso é segunda B. No, eu digo de terceira, non digo de segunda B. Había malas referencias túas? O mellor era porque o Vigo era inalcanzable en terceira. Non entendo. Este non vai quedar aquí outro ano. Pero que
Ni unha oferta. O Villalbés. E Villalbés chamaronte eles? Sí, home, sí. Preferente. Unha experiencia, era unha categoría máis baixa como preferente. Os rivais coñecíante, sabían quen eras, dabanche máis cera, como era o tema? Era problemático o tema de que, claro... Este flipao... Correcto. A frase era flipao e, bueno, de todo. Chamábame de todo, en todos os lados. Tuve bastantes problemas con eso. Encima eu que vamos, que teño... Eres flipao de verdade, Miguel? O igual sí, ¿Sí? Pasa que isto sempre o último é reconocer. Claro. en darse conta que sí. Eu cantaba moi rápido, entonces chamábame de todo, en Sarria tuve que salir escoltado pola Guardia Civil. Sí. Casi me multan. Sí. No, alteración del orden público, le empecé a decir el público. Hostia, qué historia. Menudo espectáculo. Lamentable. E vos xogador irreverente. No, es que aparte, bueno, expulsaron, estábamos no medio partido, estaban chamando de todo, pero todo partido. No sé qué, de repente había un por ali, no sé qué, me línea y pum, a la calle. Luego, cuando iba por el túnel, me querían pegar. Mima. É que en Sarria son bravos. Son bravos, Sí. Son. Madre mía. Bueno, e que, volvendo un pouco atrás, non sei no momento que asumes que non vas chegar ao fútbol profesional ou que queres como apartar un pouco, como foi a nivel mental para ti, sabes? Porque viñas desa burbulla que falábamos de Madrid, Barça, tal, e de repente, nada. Mal, moi mal. Porque aparte, claro, ti de chaval xa pensabas, eu vou ser futbolista. Claro, total, 100%, o sea, é que, bueno, pasei non moi mal, o que pasa é que eu como que me escudaba en, non sei, como que non darlle importancia, que non tal, non pasaba nada, pero sí pasaba. Sí pasaba. Pasa que pasaba por dentro e non querías decir nada, pero sí que pasei moi mal, porque claro, tes na cabeza unha cousa e logo é todo ao contrario. Entonces, de repente daste conta que todo vai a peor, e que vou facer da miña vida, que non... É difícil, a verdade que pasei non bastante mal. Pero no momento ese que decides, cando xa non estás no Vilalbés, que fichas polo Lemos. Oval. Oval. É que no... Cando estaba no... Acordeime antes. A ver, que esa non a tiñamos. O sea... No Villalbés empezou de adestrador Manel Vidal e a mitad de temporada, ou antes da mitad de temporada, botaron e ficharon a Michel Alonso. Que foi no... Entonces, con Michel Alonso tuve moi bon rollo, porque é un tío de puta madre, e Michel Alonso, que é de Ferrol, fichou no Oval en terceira división. Esa non a sabíamos, Mira que estivo Michel aquí e contounos o tema de que estivo no Oval. Pois, a mí Michel levoume para o Oval. Entón, xoguei ali un ano inteiro en terceira. Entón, de Oval sí que pasei por Lemos. Volviches un poquinho cerca da casa. Sí, bueno, sí, aparte... Descendimos. Sí. Joder. Descendimos. Pero ti que ibas, tiñas que ir sobrado, joder. Sí, no, a ver, que sí, xogaba ben e tal, pero bueno, tampouco estaba moi ben físicamente, xa... Aquí de que xogabas? Aí xa xogaba de media punta, era o que os iba a dicir antes. Claro. Que yo antes era un xogador de banda tal, e logo, claro, eu na banda non me iba de naide, sabes? Tiña que xogar ou de medio centro, tendo un outro medio centro máis traballador ao meu lado ou de media punta. Por cando pasaches, por exemplo, no Barça, que xogabas de banda? É que no Barcelona, como xogábamos 4-3-3, eu xogaba de interior. Aí ese é o meu sitio, por aí, de interior. A veces poñíame de extremo, pero claro, de extremo xa era outra cousa. Tiñas a Babanguide, que era unha valilla. No, pero, sabes, no juvenil e tal, a veces xogaba, a veces teño xogado de extremo izquierdo e tal. Decir, lateral esquerdo nunca te probaron? Sí, co Compos B. Co Compos B, con Pichi Lucas, lesionouse o titular e non había outro, o sea, entre comillas non había outro, e dixome, non te importa e tal, e xoguei 3 ou 4 partidos, pero máis ben era de carrilero, xogábamos un 5-3-2 e xogaba aí de carrilero, pero bueno, acababa o partido reventado. Hai que correr moito de carrilero. Neste momento que ainda eres novo, joder, cando fiches problemas que tes, 25? 26, sí. E aquí non estaban xa sabendo os equipos da zona que andabas por aquí, non xa andaban rompendo a cabeza todos os veráns, vente pa aquí, vente pa aquí. No, pois do Val sí que, cando acabei no Val sí que me viñeron de Monforte, sí, porque
cando xogamos en contra, pois xoguei bastante ben os dous partidos e foi porque me chamaron, pero tampouco non tiven outra oferta. O que sí que me dou conta é que vas a lugares finos, digamos, que vas sempre a campos... Sí, claro, eso... A Penguela, que es todo campos naturais, nada de... No, eso é importante, sino... Cal foi o mellor campo onde xogaches? En toda a túa vida? Incluso antes, cando estabas no fútbol Na máis... selección, o mellor, algún... Pode ser no Mundial, ali en Egipto, estaban impresionantes. Sí, as pirámides de fondo. No, por exemplo, no que foi a semifinal e a final, ese estaba regular, pero no que xogamos a primeira fase estaba espectacular, era increíble, o sea, porque Non te acordarás do nome nin de coña. Ismailía ou algo así. Fágonos terceiro. No sé, Era unha creo obra de que la ciudad, bueno, llamarle ciudad aquello, me suena algo de Ismailía, pero ya non non recordo. E que? E despois colemos esa primeira tempada 2005-2006, mantedevos na categoría e xogas outro ano máis. Non sei se tes algunha anécdota xogando no Lemos. A ver, no Lemos ben, o sea, non... Pero moitas anécdotas non. Bueno, había algún... É que había algúno grada que non lle debía caer moi ben e pasabas... Da túa propia afición. Sí. E un día... un día... Desto que vou sacar un córner, e non sei, había un ali, pero era na primeira parte, chamándome de todo. E vou saco a correr e meto directo. Entón xa pun ali para a grada. Pues así que tiñes que ser un personaje curioso. Moi personaje. Moi personaje. E que vas baixando, porque vas para o Foz con 27 anos, outro Bocampo. No, bueno, Foz daquela Bocampo non, O Martínez Otero, non? Estaba regular. Era moi pequeno. Pero bueno, aí ben, porque fomos un montón de Lugo, estaba José Durán de adestrador, fomos Fernando Corredoiras, Murado, todos, Isma de Sarria. Sí. Entonces, pasámoslo moi ben, foi un ano maravilloso, a verdad. Quedamos segundos, en preferente, claro. Sí, que non subides, non? No, porque xogamos o playoff, pero logo, non sei, bueno, eso dos arrastres, non sei que, pero... Aí estabas disfrutando do fútbol. Sí, a verdad que ese ano pasei moi ben. Que curioso, en 10 anos temos aquí apuntado, para estar xogando contra os mellores do mundo, xogar en preferente, tío, eso parece... Sabes, En moi pouco tempo, xa, é curioso. En 10 anos. Sí. 10 anos. Quen o diría? E ao ano seguinte, a mitad de temporada, xa deixei de xogar. Xoguei no Xovelago, e en diciembre tuve que coller o camión do meu pai e arrancar a ruta. En 2010, claro. Sí, señor. Xogas media tempada, 2009-2010? Ala. Moitas horas no camión, non? Terrible. Que pensabas aí? Ese traballo é terrible. Sí? Moito de noite? Moi duro. No, de noite no, de día, pero me refiro que, claro, tú acabas a xornada de traballo e calquera vai para a casa. Claro. Ti estás nunha área de servizo dentro do camión. Xa. Sí, a ver... É un traballo duro. Ahora non hai... Non hai quen queira conducir. Cantas horas de radio tiveches que escoitar? Sí, eso sí, a verdad que axuda moito. Eu pola mañá sempre escuchaba Herrera. Pola tarde a Julio Otero. E logo pues, os deportes da COPE. Porque Paco Manolo, non existía, non vale furar ainda. No, claro, si non os podcast. En estes primeiros momentos sin fútbol non che picaba o sonillo moito. Porque, ao final era unha vida enfocada a eso. Sí, sempre me gustou, sí. Ao pouco tempo xa logo xoguei no Guntín. San Lázaro. San Lázaro primeiro, sí. Pero bueno, esto era, pasar los ratos, sí, foi un pouco de... facer cenas. Descendiste a terceira autonómica. No, é que son un especialista en descender equipos, teño unha lista dura, Descendín o Val, descendín o Lemos, o San Lázaro, non sei se o Guntín. Este San Lázaro que é? É de Lugo, É de Lugo, está ao lado de Lugo, sí. Sí, con 30 anos, baixas ao barro, máis barro. Sí, pero barro duro, eso que había campos durísimos. Un día fomos xogar a Páramo, bueno, salimos de ali, pero para sacarnos o barro cunha mangueira. Pero bueno, o máis limpio foi meu. Home, aquí non te manchabas. Algún compañeiro non se veía nada. Eu iba saltando os charcos. É que eu aquí flipo, sí. Ti aquí como xogabas? A ver, claro, porque íbamos moito ao choque e metías moito pé. Eu sacaba as faltas, os cornes, entón xa creábamos moito peligro. Así, donde houbera unha... Sacábamos... sabes, de medio campo todos a la olla, entonces se creaba peligro porque claro, entre que os defensas son peores, os porteros eran peores, eu marcaba goles, sabes,
seguido. Sí. Cada córner, eu tiraba a porta. Non? Moi sobrado, claro, que ao final, joder... Non te cosían a patadas, tiñen que dar unha... Pero bueno, xa non lle daba peo para que me den a patada, sabes? Ya, claro. A veces teño levado, pero que non, xa non procura, aparte que non adestraba, non estaba mal físicamente, xa non procuraba eu levar moito bolón. Joder. E despois 12-13 e 13-14, dúas tempadas no Guntín en segunda autonómica. Club Deportivo Guntín. Como foron eses 2 anos? Pensabas, aí estabas pensando xa no retiro? En que? No retiro. En retirar. Volver ao Barça En xa. jubilarme, é verdad, estaba a ver si estaba el Barça interesado. Estaba xa a la porta. Nada, pues o mesmo, cos colegas, cenas, pasalo ben, nada. Ali sí que fuches de empatada, tes algunha anécdota? No, de patadas se fumo no Val. E no Lento. No Lemos non, pero no Val 2 veces. E Michel En San Fernán. non te poñía fino? Non, pues, bueno, Non botaron. O día que fume de empatada, xogamos na Illa da Arousa, que, como se chama o equipo que xoga? Céltica. O Céltica. 5-0 perdimos. Moi mal. É que é dura a illa, eh? Duro, é campo duro. complicado. Pues ese día votaron. Eu cheguei, era San Frelán, joder. Era San Frelán. Entón, Totalmente justificado, claro. Eso é, Totalmente, sí. o Joder, sea, mira Neymar co Carnaval. Carnaval, que creo que este ano foi o primeiro ano en 10 anos que foi entrenar. estará triste. Sí. Joder. E despois pasas unha tempada sen xogar, pero acabas xogando a túa retirada. Hostia, no? moi menta, é Na verdad. SD Xa non me moi acordaba. menta, chaval. En terceiro... Tamén descendimos. Non, porque non podías... Non se pode, non había máis para baixo. Non estábamos en segunda. estabades en Estábamos primeira. en segunda. En Estábamos en primeira. primeira. En primeira. Baixamos. Sí, Aí, Baixamos. descendedes de primeira futgal. Difícil grupo, temos apuntado. Baixamos. Difícil. Sabe, tiña algo Hostia, aí, sí, sí. Difícil grupo lucense. Moi difícil, sí. Últimos. Sí, é verdad. Pero bueno, mira, vas flipareros, atende isto. Ali coincide con Pedro Díaz, bo defensor dos máis duros do fútbol lucense. Acordaste de Pedro Díaz? Sobre, É que, moi colega mío. Eros máis seus, coincidimos co seu pai que traballa no Progreso, con José Ángel, que é un personaje histórico. Pois Ah. Pedro, un crack. Pégalle duro, O sea, No, dá gol. pegáballe ben, sí, Pedro era Sí. buen xogador. E despois temos unha pregunta de Manu Calloso 12, Oh, meu compañero, ese que leva un... que di cal foi a etapa que máis disfrutou do fútbol e por que foi cando estivo en Moimenta. Claro, sí, porque eu botaba o día meténdome con él, sabes? Tiña 20 anos, Sí, pero bueno, é un crack. Sí, ele é de aí, non? De Moimenta. No, de Vilalba. Mano sí. de Vilalba. Pero xogou ali bastante. Sí, bueno, xogou. Bueno, 3 ou 4 Daba anos. por ali. Sí, Era Mano era máis de fútbol sala, era máis estático, máis... Tiña 20 anos, daqueles. E ti xa eres todo un veterano. Yo sí. O que tivo que aprender, Pasaba o día meténdome con él. Chamáballe tronista. Sí, non? Así rubito, guapito e tal. Joder. E ali que, en Moimenta, que non cos peitos, non? Cubara de entrenador, non sei se conocedes, un mítico de adestrador, no, é de Lugo, bueno, é de Monforte, pero é un adestrador mítico de Lugo de toda a vida, sabes, de que anduvo todos os equipos. E que che iba a dicir eu? Cos peito, o sea, Moimenta... No, más ya no. Moimenta non é cos peito. Eso, No, ali sí, teñeno es moi... como, sí es... Non lles podes dicir que son de cos peito. No, pero ayuntamiento sí que é cospeito. Ainda que lle É o que cueste. hai. A discoteca teñena, pero... É verdade, Coñécela ben? Pois sí, coñezo de cando tiña 15 ou 16 anos, Joder. No Madrid... No, sí, daquela estaba no Madrid que xogáramos un torneo de fútbol sala, tamén xogaba Roberto outras horas, gañamos o torneo de fútbol sala das Pontes. E non sei cantos cartos nos deran e fóramos pa ali A fundilos a todos. celebrar. Buah, ti daquela xogando no Madrid, cando viñas a Galicia de volta, non era como... Sí, flipado, sí, flipado. Decía. Vale, claro, que E decían, viñas... ai vai, o que xoga no Madrid. Non te Total, sí, no, é que coñecíame en todos os lados, bueno, a Roberto tamén o coñecía. Claro. Pero é que eso, é que volveste un flipado, o sea, non eres mala persona, pero eres un flipado. Aparte, eres un rapaz moi novo. Claro, correcto. Métense todos, É pensas difícil, que eres... é difícil Sí, gestionar eso. é moi difícil, Ten que ser complicado. é difícil. E bueno, despois desto dese movimenta, acabouse o que se daba. Acabouse, sí. Non te liaches. Creo que xogaches un ano, algo estuaches en veterano. Veterano xoguei varios anos. Sí. Sí. Pero É que xa... veteranos é outra... Bueno, veteranos é, nada, Sí, pasado Liga, rato, tal. sí. Bueno, aí sí que levabas patadas. Sí que se di moito. No, Sí. veteranos era terrible. O equipo, Vieito, tienes seguir no Berres? Sí, no O Berres, equipo máis leñero de todos os veteranos que hai, non? No, Empieza así. da nosa liga, máis tarxeteiro da nosa liga. Só. Claro, Casi- eso, cando cada grupo ten a, sabes? Pero levamos 13 partidos e 37 tarxetas. Non está mal. Non está nada mal, a verdad. Ahora en Lugo en veteranos, polo menos hasta o ano pasado, estaban Pitas e Ogane. Sí, era no último equipo que xoguei eu, no Talleres Vicky. Talleres Vicky, mima. Sí, señor. Aí lesionaches outra vez, non? Jodiches o... Sí, aí rompín o ligamento cruzado. Buah.
En Sarria. E non operaches. Non operei, non. Pô, que mal campo Sarria, Non, Teñen que cambialo, sí. Bueno, ahora está gastado. Sí. Este verano, Meteronlle- 700.000 euros. Mira. Que nos pillara. Bueno, Bueno, ora a túa relación co fútbol, cal é logo? Xogas algo Non, xa non podo pachandiña, xogar ou- porque nada, non, a rodilla non me aguanta, non me operei. Gústame velo, vexo moito, vexo normalmente, bueno, a Champions vexo casi sempre, e logo o Barça é raro que non o vexa. Non estarás moi contento estes días, non? No, a verdade é que non, están xogando bastante mal. No, 4 é... Este é o Atlético. Eu son do Atlético, No, pero aparte contra o Xirona xogaron fatal, o sea, Sí. la verdade é que están bastante mal. se estiveres ti tirando a penalti e non Yamal... Pues non sei. O mellor metíalo, sí. Bueno, pasamos ás preguntas de audiencia. Sí. Temos unha de que Barsete, que sempre está aí ao pé do cañón, e pregúntanos, Forza Lugo? Pues sí, o é, Forza Lugo é, no, Sí. No, a ver, non vou, o sea, no, a verdade que non vou ao campo e tal, pero, home, sempre miro se gaña, vexo os resúmenes, e bueno, este ano penso que están facendo bastante ben as cousas. Gústache, Iago Iglesias? Eu penso que é un gran adestrador. Xogarías con ele, é do teu estilo. Sí, eh? máis que Julio Díaz. No, seguro, no. Seguro que está máis bola que Julio. É que menos era imposible. Buah, que burrada. Entonces, pero sí, Iago penso que aparte que a plantilla está bastante ben, a ver si, non sei, polo menos xogar o playoff, un pouco de ilusión á cidade, Pode ser. porque levamos moitos anos de Sí. os últimos anos de Saqués foron duros. Coñeces a Tino, personalmente? Bueno, traballei para él un par de anos. E que tal? Non o conozo. Non me saludou. Raro, eh? Cruzábalo por ali polas oficinas e nada, na vida o saludei. Casi mellor, porque saludou a moitos en Lugo, chimpou a moitos entrenadores. Non? Saludou a moitísimos entrenadores en Lugo. Sí. Pregúntanos tamén Diego Muiña. Hombre, Grande mate, bo momento para que recoñezas cal é o mellor club do mundo. el mejor club del mundo, me jode decirlo, pero es el Madrid, porque Xa dixo antes, un Moi madridista, Diego. porque Muiña. el é moi do Madrid, témolo falado. É evidente, o sea, mellor que os títulos están aí, negalo é... Xa ves. Temos unha de Braisiño 8, que é o xogador que menos esperaba que chegase á elite e chegou. Raúl Bravo. Raúl Bravo. Claro, que xogaches con el bastante, non? Sí, sí, sí. E así que era floxillo, Zurdo, eh? Sí, pero era terrible, era antizurdo. E chegou a... Era antizurdo. Comparada ca túa zurda. No, era terrible. E non chegou solo a... O sea, non chegou solo a Madrid. A la porque selección chegou a selección española. española. Eso era... Eu non daba crédito. cabeciña, No, eu xuro, eu vía, digo, imposible. Pero que tiña ese tío? Tiña un padriño ou algo? Non, padriño cero, que se veu dun pueblo de Valencia, por aí, Certo, dunha sí, familia super humilde, con moitísimos problemas serios Sí. a nivel familiar, e nada, non sei, eu non daba crédito cando veía, a verdad. Pero bueno, ole el, o sea, Sí, sí, sí. eso ten máis mérito. Totalmente. Sí, a verdade que sí. E despois temos unha de Pablo Losada, gran porteiro do Lemos, que nos fixo aquí, non unha, sino que nos mandou un textaco que... Bueno, é que haberá somos moi ler. amigos. Sí, a verdad que sí, di. Preguntádelle pola súa experiencia de delegado no Lugo de División de Honor Xuvenil, naquel temporadón histórico que fixemos. Recordos do seu porteiro favorito, polo que sempre apostou, aínda que algún non o fixera, dando toque tamén Pablo Losada. Sí, Tamén sí. un tío díscolo, non? Un pouquiño, bueno, pero non tanto como a min, Dadelle recordos dunha persoa que o quere e o valora moito, por favor. Para que yo digades a vos, poder reír un cacho, pesaba 100 kilos e tiño o cruzado roto, delegado no equipo que iba segundo en Xuvenil División de Honor daquelas, no que todo segunda B, terceira día de hoxe, excepto tal... Pero o tipo metíase cando faltaba alguén e daba clases, basicamente, o que quere decir. Que 40 anos de barriga eras o maior de todos. E que dice que... Tardes máxicas en Monforte. Tardes máxicas en Monforte e que se non fora que se fora outra persoa non nos daba esta chapa, pero que che ten un cariño moi especial. Tardes de fútbol básicos en Monforte non lemos cando era neno, el. Sí, Cando claro. era neno, Pablo. El vería como lle facías o corte mango ao seu pai. Claro, no, A mellor era seu pai, eh? No, no era su padre, no. Luego me enteré de quién era, you know. Uh. Pero no, é que, bueno, Pablo, desde que o coñecín, leveime moi ben con ele, desas persoas que de repente, Sí. non sabes por qué, mira que eu son moito maior que ele, pero nada, eu iba aos adestramentos,
no día a día sempre estaba de bromas con él, sabe, bueno, como se fóramos colegas de compañeros de equipo, pero bueno, eu sendo delegado, el xogador. E a verdade, e logo, a mellores, é un grandísimo porteiro. Pasa que falta unha cuarta para... Sí, a día de hoxe, os porteros... Sempre o digo, pero se mide un 85, xoga a un nivel altísimo, seguro, 100%. E temos outra de Edgar RJRF3 que di que tal o ano de delegado no xuvenil de honra. Claro, con Edgar, eso foi 2 anos antes. Pois tamén, Edgar era co que mellor me levaba, pero moi ben, é que eu pasei moi ben cando de delegado, porque, a ver, evidentemente, non tes ninguna responsabilidade. Claro, eu nin os poñía a xogar, nin os quitaba, eu era como un compañeiro máis, bueno, intentaba aportarlles o que poidera, animalos, porque como xa vivín esas experiencias, pues trataba de ser, bueno, unha axuda. Dixéronme que eres bastante personaxe. Bueno, é que eso é sempre. E pesabas 100 kilos? Sí, bueno, tampouco debo pesar ahora moito menos, pero bueno, sí, estaba fuerte. Non tes pensado volver a, pues, por exemplo, volver ao Lugo, así, como delegado ou tal? Claro, pero o tema é as persoas que dirixen, é que non sei... Xa. É que, a ver, ese é un tema moi complicado, porque a mí a persona que, por exemplo, cando o último ano que estuve no Lugo, o que era director era Javi López. A Javi López, en diciembre, fixeron a cama unhas persoas que aún siguen a día de hoxe no clube, entonces votaron. E a mí, bueno, eu porque tiña contrato e tal, e ao acabar o ano, hasta logo, Mari Carmen. Pero claro, son persoas que se dedican profesionalmente, que levan moitísimos anos no clube aí. Difícil. A ver, isto non era o meu traballo, a mí dábame igual, porque eu teño o meu traballo. Eu iba ali a disfrutar, se tiña que decir algo, decíao, sin problema ningún, e non tiña nin que facer a pelota a naide, ni nada, porque a mí me daban absolutamente igual. Certas persoas non, porque é o seu traballo. Claro, é o que hai. Entón, claro, non é o mismo, entón, claro, unha persona como eu, a mellor, non lles interesa tela ali. Xa. Sí. E vendo todo, bueno, ahora que repasamos un pouco que foi a túa carreira e tal, que consello lle darías a un rapaz que lle está indo ben no fútbol, pero ainda é un rapaz de 16, 15, 17? Pois mira, casi era mellor falar co pai, ou ca mai. Que lle dirías ao pai? Non, porque tolean, non sei, eu vexo casos terribles. É importantísimo, bueno, o que falamos antes, de valorar o día a día, de estar centrado no que estás facendo e de que é unha situación, o sea, non é unha cousa normal. Cando estás nunha base do Celta, vamos a poñer un exemplo, ou unha base do Villarreal, sí. Pois é un sitio importante, é unha oportunidade importante, entón valorar ese tema e logo, cando empezan se poden ir unha etapa mal ou non xogar ou tal, que non, sabes, aguantar dos rapaces e non de cambiamos de equipo, todos estes rollos que hai xente que levan 4 equipos por ano. Sí. Entón eso é terrible, eso é horrible, o sea, eso é o peor error que se pode cometer. Entón, claro, pero eso non é cousa dos chavales. Sí, dos pais. Xa. E, bueno, os representantes e tal. Se entramos aí, Ti, por exemplo, daquela... Eu tiña Zoran Bekic. Cando estaba no Madrid, firmei con Zoran Bekic, pero bueno. Nada. Mal. No, mal, no, o sea... non nos facía caso, vamos. Era como si... Tiñas logo un contrato, pero caso cero. Vale. Bueno, pois agora imos dar paso a unha persoa moi especial, porque é de Sarria. E vai nos facer aquí unhas preguntiñas para Miguel e pasamos, non, directamente ao... Furiño. Eros López, que tal? Como estás? Pues aquí estamos, un día máis nun sitio increíble. Maravilloso. Gustache esta camiseta do Cile? Está chulísima, a bufanda, temos por aí unha do Palas tamén, dos amigos de Gym Sports, que ten aquí unha pedazo nave espectacular. Sí, que instalación. Sí. E neste fondo blanco vamos a poñer xogadas... De Miguel Mateos? De Miguel, por exemplo. Que golazo. Se nos funciona a edición. De feito... Que dos golazos.
De feito, o xogo ven moi da man de Jim Sports, Sí? Vou facer xa Maravilla. ese pequeno spoiler. Bueno, que nos traes hoxe? Va, veña. Primeiro, como sempre, o test habitual do Furancho Furiño, un pouco un test máis personal aquí para Miguel, e comezamos con un hobby de Miguel Mateos, O pádel. o pádel. Mira, o mellor sitio, O mellor sitio, porque además ten Boas pista, palas, pista exterior fora, palas, Bolas. bolas. Bolas de softy, speeds. Eu xogo moito con esas bolas. E a miña pala é de softy. De víbora. Boa, Moi gustache. Sí, sí, genial. Como para dicir que é mala. No. Digo eu. E económica. No, pero os votos de aquí. Boa e económica, pero non imos entrar. É que eu de pádel non sei, por eso pregunto. Sí, sí. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? Pois a final do Campeonato de Europa Sub-16. Tremendo. E o peor? O peor, Coñecer a Julio Díaz. algún descenso desos que... algún O variado. do movimento, o último. Sí, ese fastidioume porque eran boa xente, de verdad. Pero bueno. Movimenta que está indo moi ben este ano, Sí, para en intentar subir a... Non, están en terceira. Sí, no. Están para intentar subir a segunda. Aí, Poden dar con máis. Mondoñedo, unha guerra moi bonita. Que bonito. Un ídolo da tua infancia? Fran, do Depor. Pois mira, tiñades un aire xogando, non? Sí, un pouco sí. Sí, non? Va. Cal é o teu guilty pleasure? Guilty, o sea, placer culpable. Mira que ben. A ver, pero É raro isto, non ter que explicar o que é. Ir a... O chino este, un buffet chino que hai ali en Lugo. O novo do É o sushi. das termas, o das termas. O Samo Sushi, está moi bon, Maravilloso. Guilty pleasure. Maravilloso. Está moi bon, además podes te poñer Na locura. o menú o Habrá que ir. El caro. todo desbloqueado, así me gusta. Cal é a túa comida favorita? A miña comida favorita. Pois eu penso que unha boa pata de cordero, unha paletilla. Hostia, que bo. Moi rico, moi rico. Está me dando hambre. Fame. Cal é a maior ensinanza que che deron? Hostia, pois... É que non o sei, non sabría decir. A ver, o que falamos antes, o de valorar as cousas, de pisar o suelo, non de darse conta do día a día das cousas, de fixarse no que te rodea. Eso creo que é importante. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches e por que foi tan anecdótica? A ver, unha das millores foi cando xogamos o Campeonato de España en Málaga con Madrid. O que pasa que eso é como un Campeonato de España a nivel de todos os deportes e íbamos no autobús, non íbamos os do Madrid solo, íbamos con outros deportes. E aparte tamén iban rampazas e tal, e, bueno, fomos o viaxe Que perigo, eh? facendo o parvo un pouco, pero sí, estuvo ben. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? Pois, claro, que foron moitas. Das que me acorde, a Eu verdade. celebraba moito, pero... Celebrabas os É que cando, por exemplo, cando gañamos o europeo non celebramos nada, porque acabamos ali, estábamos en Alemania, nun hotel e tal, e non... Celebraches máis o descenso co movimento. Non, bueno, claro, é que eso... teño tantos. A que tres compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A gasto... E pago eu. Paga un ente Vale. descoñecido. Pepe Reina, Mikel Arteta... Uf. Mikel Arteta, Sí. liao histórico. Número 1 festa, sí. Ahora estará máis serio. Ahora seguro. Mantes o contacto con él? No, nada, cero contacto. Cero. Pero da igual. Se me ve, me dá un abrazo. Seguro. Si non o mato. Eres o seu irmão maior. E Pepe Reina. Non sei, Pepe Reina é un crack. Porque a Pepe Reina, logo, cando xogaba no Barça, No chameino, demo entradas para ir a Vigo e tal. E logo outro, levaba a Trasorras tamén o levo, que tamén lle gusta. Engaña, Roberto. A ver, sí, engaña. Xa non lo dixo aquí, eh? Engaña. Que parecía un Parece tío- serio, sí, parece serio. No. Pues mira o de Arteta, bueno, ten unha... Cando ganaron, creo que foi unha FA Cup co Arsenal, que víaselle bastante contento. No. Pero mira, non Alegría. esperaba- Alegría, Asentaría a cabeza.
Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Extraño. Buf, hostia. A de facerlle peinetas ao público... A ver, no, sí, pero eso lo hice yo. Claro. ¿no? Pero sí, eso es muy común en mí. Tenía un dedo saleroso. Es que me chamaban de todo. O sea, era como puchimbol, o sea, a donde fuera. Que si acabado, fracasado, flipado, gordo, gitano, moro, negro. O sea, chamábame de todo. Ahora, imagínate. No, es verdad. En edición. Cham- Todo pitido. É que chamábame de todo. Eu cantábame o máis grande. Como queres que te lembre o fútbol galego? Pois cunha sonrisa. O adestrador que máis te marcou? Para mal. Para ben... para ben... teño moi bon recordo de Michel Alonso. Que crack, Micho. Pero porque como persona é un 10 ou un 20, sabes? Entonces, para ben, vou dicir a Michel Alonso, para mal, Julio Díaz. Más que Iñaki Sáez, incluso. Mais. Que obxecto de fútbol gardas o que lle tes máis valor? O xeto. Teño varias camisetas da selección que lles teño cariño. E iso que regalei moitísimas. E, por exemplo, esa que dicías de cando te meteu Van Gaal na lista da Champions, esa tela. Regalei ya a Timiraos. Ostras, A Luis mira, Timi. Hombre. a Timi. Regalei ya a Timiraos. Xa Porque non sei el díxome que tiña unha colección, que gusta coleccionar e tal. Regalei. Que guai. Que ben. Un pouco está onde está, pero xa que estamos neste entorno deportivo, cal era o exercicio de ximnasio que menos che gustaba cando vos tocaba facer algo físico? Tampito de que ningún lle gustaba. Bueno. No, Sabe. cando facíamos resistencia, sabes, en plan, porque ahora a maioría dos exercicios son con balón e tal, aquelas liabaste a correr no Barça B, facíamos por temporada, había un campo de golf a correr polo campo de golf como todos os bufs, eso a mí mataba. Matador, sí. Pois o xogo, claro, estamos aquí nestas instalacións Ajá. e imos xogar ao ximnasio. A ver. Atención. Con que se poña a facer burpees, Miguel. No, burpees. No, no. No, No de hollados no, Por aí non paso. Por aí no. no. Eurista. Plebeyo. Vou dicir diferentes aparellos, equipamento deportivo ou incluso máquinas de ximnasio e ti tes que identificar a un excompañeiro teu con esa máquina. Vale. Relacionar, ¿no? Relacionar. Sí. Vale. Mancuernas. Mancuernas... Carlas Puyol. Ollo, bon becerro. Eso era terrible. Non se podía... Cando, o sea, adestrando, encaralo era... Non te ibas nunca. Levante por diante. Clavábate aquí no peito, Pero nun ollo... Sin falta, bueno. Sin falta. Sin faltas collos. pero un crack, pero bueno, pero unhas hostias terribles. Cinta de correr. Cinta de correr. A ver. Algún do movimenta? No, sí, Manu Galloso. No, a ver, cinta de correr. Home, había xente que corría moito. Jofre Mateu. Sí, Jofre Mateu Valía. Ese foi bo xogador. Sí, xogou moito xogou no Levante, Nastic, creo. tiña uns gemelos, un animal, Jofre Mateu. Yo fui Mateo. Bicicleta. Bicicleta. Hostia. Chega, chega. Babanguida hacía mucha bicicleta. Era así, la Aruna. Hacía así. Luego no se iba de nadie, pero la bicicleta la hacía. Babanguida, tío. O bosu. O bosu non sei o que é. Esta que é como unha... Esa cousa rara así que De para pisar. No, de pisar. O de no. pisar. A plataforma inestable. Eso para mí, porque eso tiño que facer sempre, tiño o tobillo destrozado para fortalecer. A mí pasábame tamén cando xogaba. Reventaba sempre os tobillos, Bueno, sempre aí eu encima teño dos os tobillos, Eu tamén. o meu tobillo dereito é de estudio, digno de estudio. As vallas. Salto, Nano Macedo, que ten un, sabes, é alto, saltaba as vallas sobrado. Anda por Coruña, nano. Sí, adestra na base do Depor, creo. Además que un fillo creo que xoga e tamén ten unha filla que tamén xoga. Ostras. Eu sigo no Instagram e o que vexo, pero... A escalera da xilidade. Escalera da agilidade. Esta é coordinación de as cousas. Víctor Valdés, pon aí.
Valdés, tío. Bon personaje tamén. Pero un crack, pero tolo como unha cabra, pero Moi pero, único. pero moi boa persona. Alguna anécdota con... Sí, eu levaba moi ben con ele. Era, sabe, saíamos de festa e tal, non bebía alcohol. Íbamos por aí, zumos. Eu, desto que vas a pedir a copa, e dice, mate, pídeme un zumo. E eu zumo non pido. Xa te imagino, tío. Iba a pedir el zumo. Sí. A prensa. A prensa. A de facer estirar a perna, aí. Vale, de pierna. Eu creo que agora Cuidado. Algún animal, así, con as Ten pernas. un torro aí, animal. que pegaban uns cebollazos. Hostia. Dani Tortolero. Nin idea de quen é E Tortolero. por último, algo moi importante en calquer instalación deportiva, Sí. a máquina de bebida e comida. La de bebida yo. Bebida y comida. O sea, así el típico glotón. O mítico que se daba así o caprichito de... No, glotón. Queremos el glotón. Glotón, hostia. Pues Pepe comía bien, yo creo. Pepe Reina. Ten pinta de bo Yo comedor. sí, me tiene pinta de... No me acuerdo mucho. Pero Ese corpo que ten hai que... sí, eso, mantelo tamén. cuidado. Eso, Seguro que a Pepe está lévalo... cuadrado. A Pepe lévalo a Santa Comba un día a comer, Pepe, feliz. Sí, señor. Pasamos as preguntas clásicas. Pasamos. Gustoume o teu xogo, A primeira vas flipar, Porque a primeira é... Cal é o animal máis forte o que gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación así pechada e sen ningún tipo de arma? Unha cabra. Sí? Cargaste unha cabra? Non está mal. Con cornos... Cabra ou carneiro? Cabra, sin cornos. Corneiro despois faço a paletilla, joder. No, eu máis que unha cabra... A ver, que non lo faría nunca, pero unha cabra. E hai algún equipo polo que non ficharías nunca? Polo motivo que sexa? Non. Colo Irías a cospeito. calquer. Despois de xogar no movimento, xogar no Despois xogar no cospeito. Madrid e no Barça tamén, que... sabes? Mercenario. Mercenario Asumido, del churrasco para el viernes. E por último, que sería se non foses futbolista? Pues lo No que sé, soy, un momento. conductor del camión de la basura. Sí, señor. Pois ata aquí, non? Espectacular. Encantoume esta charla, Miguel, a verdad. Pois gracias. Foi un placer terte aquí e coñecer a túa historia, tiñamos moitas ganas de facela. Sí. E, joder, gracias por vir ata aquí. No, gracias a vosotros por desplazaros hasta aquí, que sabéis que bueno, que a mí el ir a Santiago me costaba un poco porque trabajo por la noche, Sí. pero nada, un placer. E nada, nos decir outra vez grazas a Gin Sports, non? Por deixarnos instalacións tan chulas e a vos, furiños, deixade o voso comentario alabando a Miguel Mateus. E por suposto... Alguno habrá rajando, Non, ó. pero é para darle salsa. Seguramente, pero isto tamén Sí, ten que haber salsa, haters, salsa, ten que haber, salsa. Sí, si no- haters cada vez máis. Puntúa los comentarios, suman los comentarios, hable bien o mal, suma. A ver, Efectivamente. que todo o mundo fale mal de Miguel Mateus. Eso, darle fuerte. E por suposto, dadelle like, suscribidevos, dadelle ao hype, seguidnos nas redes sociales, toda a parafernalia que nos axuda moitísimo. Sí, señor. E nós aquí seguiremos, como sempre, falando do fútbol. Que máis nos gusta. Chao. Moi ben. Alo Pois foi. ya está. Sí, señor, pues está interesante.